tenemos, como cada mes, línea directa con el trabajo que se desarrolla en una residencia, en este caso de residencia para personas con discapacidad de la Fundación San Rosendo. Y es que este pasado sábado tuvo lugar la fiesta de la familia en la residencia para personas con discapacidad Monterrey, está en Pereiro de Aguiar. Este año además la temática de la fiesta, donde se reunieron familiares y amigos de los usuarios, fue el Camino de Santiago. Está con nosotros Rosa Vila, es la directora de la residencia Monterrey. Rosa, ¿qué tal? Muy buenos días. Hola, buenos días. ¿En qué consistió la celebración de la fiesta de la familia? Pois mira, consistiu, como é habitual, na nosa residencia lévase facendo varios anos, e a primeira hora comenzamos con a misa solene, na cal asisten os familiares, as familias dos usuarios. Despois o noso coro da residencia ameniza esta festa con un popurrí de cancións que eles durante varias semanas van ensayando nun taller de canto. Terminado estas actuacións, as dúas procedemos a unha comida na residencia, a comida típica galega, en donde non pode faltar a empanada, lacón, vamos, e outras cousiñas máis. Despois, a hora da comida, faiselle unha entrega dun regaliño realizado tamén por nosos usuarios en manualidades que eles mesmos os entregan á familia con moito cariño. Logo, ás 4, comenzamos cunha representación teatral que este ano vai ambientada no Camiño de Santiago e o noso particular camiño, como non podía ser, a Monterrey. ¿Y cómo se os ocurrió este tema, el Camino de Santiago? Pois mira, isto ocorriusenos, estas temáticas de festa son debatidas con nosos usuarios en talleres, e son eles os que aportan as ideas, acaban construindo cada festa. Despois o equipo vai dando forma e vai metendo máis ideas. Este ano, o ano pasado, por exemplo, fomos a Hollywood cos Oscars, pero este ano decidimos homenaxear a nosa terriña e para poder facer un recorrido por Galicia se nos ocurriu o Camiño de Santiago. Este mes que está sendo moi festivo, non? Porque tamén se celebrou a festividade e a tradición dos magostos na residencia. Tamén nos celebramos, sí. Sí, pero, bueno, como coincidía todo na mesma semana, é máis particular da residencia, só interven os usuarios. Pero na festa da familia, pois participan todos. É dicir, depende... a medida do posible, vamos lle dando un papelciño a cada un. Entón, a participación tamén é voluntaria. O que quere colaborar, pois pode disfrutar enormemente, tanto nos ensayos en general. Pois Rosa Vila, directora do Centro de Persoas con Discapacidade de Monterrey en Pereiro de Aguiar, da Fundación San Rosendo, gracias por acompañarnos aquí na cadena COPE. Moi bons días. Pois bons días a vos tamén. 12